Un incendio de nivel 2 con risco para as persoas que afecta a varios concellos. Podería acontecer ao longo deste vindeiro verán en calquera punto de Galicia, de importancia dun simulacro como organizado esta mañá. Un lume que afecta a dúas provincias, Pontevedra e a Coruña, estendéndose polos concellos de Valga, Pontecesures, Padrón e a Estrada, incluindo a evacuación de 2 núcleos de vivendas. Unha situación dun incendio forestal, en este caso unha situación unha situación que desgraciadamente se ten producido moito na nosa comunidade, estamos camiño do verán, entonces se trata de ensayar. Unha situación é cando o incendio forestal non afecta solamente a bens de naturaleza forestal, senón que afecta a bens de outro tipo, que pode ser vivenda, neste caso hai 2 aldeas. A importancia deste simulacro basease na coordinación entre os diferentes corpos que interveñen. O tratarse dun lume de nivel 2 require a participación e rápido entendemento de múltiples efectivos. Consiste en prepararnos precisamente para, cando sean situaciones de verdad, vamos a decirlo así, pois estar adiestado sobre todo na cooperación con corpos con que nos traballas todos os días. Porque neste incendio interveñen os medios de medio rural, bombeiros, GES, protección civil e corpos de seguridade e tamén sanitarios. Todos eles en coordinación grazas a este posto de mando avanzado de onde parten todas as ordes. Posto de mando é para coordinar e mobilizar os recursos que interveñen en ese incendio. Un incendio forestal interveñen normalmente só medios de ámbito rural, pero en este caso interveñen multitude de medios. Explican que estes simulacros son vitais, tendo en conta ademais que este tipo de escenarios de lumes virulentos son cada vez máis habituais. Un lume forestal, como neste caso que plantexamos, empeza como un lume normal, digamos a decir, pequeno, que vai medrando, vai emitindo focos secundarios. En Galicia este tipo de topografía é a máis habitual. En plantación de eucalipto deste tipo e con vento moderado ou forte vai pavesear e vai emitir focos secundarios. Por lo tanto, se vai facer cada vez máis complexa. Na Xunta advirten ademais que nos enfrontamos de novo a un verán que pode ser duro en canto a incendios forestais. Logo dun inverno chuvioso e dunha primavera de alto crecemento da biomasa, temos por diante previsiblemente meses de seca e intensas temperaturas. O que nos toca a nós como cidadanía é extremar as precaucións e en caso de sospeita dun incendio, chamar sempre o 085.